Bos días. Hoxe veño a falar de algo que vexo moito máis a miúdo que hai ao mellor uns anos e que evidentemente é un problema para as cidades, é un problema digamos, de lixo, é un problema de beleza incluso, si se quere pensar así. Pero vamos comenzar pola prehistoria, polo inicio. Cando eu era pequeno en Santiago de Compostela había un persoaxe, había moitos, pero un deles chamábase Franco do Carro. Este era un tipo vello, con un abrigo oscuro, cunha barba enorme, bastante máis grande que a miña, que escribía polas paredes sobre Franco. Facía unhas frases cunha letra impoluta que parecía casi feita por ordenador, perfecta, era precioso, daba igual o que poñía, evidentemente alababa a Franco, o cal non é unha das mellores cousas que un pode pensar, pero visto desde lonxe, as frases de Franco do Carro incluso eran bonitas, gráficamente eran bonitas. Desas frases gráficas, desas pintadas, digamos, de Franco do Carro, chegamos á transición e as paredes de Compostela empezaron a encherse de outro tipo de pintadas, moito máis grandes, moito máis reivindicativas, que tiñan moito que ver con liberdade, que tiñan moito que ver con independencia, que tiñan que ver cunha revolución que chegou coa transición e que durou bastante tempo e a cidade encheuse de pintadas por todas partes. Eso moitos o lembrarán. De aí pasouse a década dos 80 ou pasamos a década dos 80 donde empezaron a agromar algo máis que pintadas, senón que xa, digamos que esas pintadas reivindicativas non é que foran morrendo, seguiron existindo, pero empezaron a aparecer grafitis, empezaron a aparecer outro tipo de pintadas ou de dibuxos ou de non sei como definilos, non? Porque todavía non eran murais, pero algo que tiña unha beleza distinta, non? Que tiña moito que ver coa cultura urbana. Foi tamén unha época nos 80 cando empezaron a aparecer fanzines, cando empezaron a aparecer os primeiros cómics casi artesanais aquí en Galicia, non? E foi unha época moi bonita porque aí empezaron realmente a aparecer moitos artistas que despois convertéronse en realmente xente moi interesante. Damos un salto no tempo porque todo eso foi unha cousa moi paulatina, todo o tema do grafiti e das pintadas, e chegamos a 2007. No 2007 todo isto agroma no Concello de Ordes nun festival que se chama Desordes Creativas, que comezou no 2007 e donde aí sí que xa o que se facía era pintar paredes, pintar murais, traer a artistas de fora, xa estaba moi consolidado todo o que era o grafismo ou o muralismo, estaba moi consolidado. E no 2008 créase outro festival tan interesante ou máis que o de Sortes Creativas, por igual como é o das Meninas de Canido, non? Dous festivais moi interesantes que empezaron a darlle pouco a pouco unha presenza ao grafismo, ao muralismo, a toda esa cultura que ten que ver con pintar na rúa, con pintar nas paredes e que iba máis alá das pintadas. Era arte urbano, aínda que hai que dicir que os principios foron moi duros e que non foron entendidos en moitos casos. No caso de Ordes, por exemplo, os primeiros murais, moitos dos primeiros murais que se fixeron en aqueles anos morreron porque ni se cuidaron e ao mellor tampouco a intención era que duraran eternamente, pero é certo que algúns deles é unha pena porque eran unha verdadeira maravilla. No ano 2016, por poñer un exemplo, ao Desordes Creativas, chega un tipo chamado Joseba MP que fai a primeira Maruxa. Hoxe coñecemos todas esas superaboas que hai por Galicia en distintos concellos e a primeira naceu ali no Desordes Creativas despois de que Joseba fixera unha exposición de pinturas para a Feira do Cocido de Lalín. Así que aí tamén naceu un símbolo, digamos, de Galicia, por dicirlo de algún lado, que chegou a moitos espacios fora daqui. É dicir que fomos pouco a pouco asumindo
que o grafismo, que o muralismo non era algo malo, senón que pasou a ser cultura, pasou a ser arte. Sintomático, por exemplo, do vagón de tren da estación de Vedra, que hoxe é un coworking municipal, donde se fan moitas cousas interesantes, donde se fan moitos cursos. Como digo, ese vagón da estación de Vedra, cando se instalou, pouco de instalarse, comenzou a ser un obxecto de deseo por parte dos grafiteiros, ata o punto de que cada certo tempo o vagón aparecía pintado de distinta forma. É dicir, un grupo de grafiteiro ía, o pintaba, o decoraba, e ao pouco tempo outros intentaban tapar o que fixeran os primeiros, ata o punto de que o Concello, rendeuse, e cada certo tempo o vagón aparece pintado de outro xeito, realmente ben, moi interesante, moi divertido, digamos, moi libre tamén, porque son os grafiteiros, os artistas, os que deciden como pintar o vagón cada certo tempo. É realmente interesante. De todo eso chegamos á actualidade. E na actualidade estamos dando nunha parte estamos dándolle a volta e chegando ao principio. Por qué? Porque ao mesmo tempo que efectivamente sigue habendo muralismo, o muralismo empeza a coidarse desde os concellos, e xa non é que os artistas busquen onde pintar, senón que son os concellos, os propietarios das paredes, os que buscan quen pode decoralas para embelecer unha zona da cidade. Paso de Carballo, Ferrol, Compostela, Ordes, hai infinidade de exemplos en Galicia onde esos grafitis, esos murais serviron para embelecer a cidade. Pois pasamos de iso a que en moitas partes da cidade volva a haber pintadas feitas moitas veces cun rotulador, que din que alguén quere a non sei quen, ou que acusa a alguén de chivato, ou que non é grafismo, non é grafiti, non é muralismo, non é arte, non é nada, é unha pintada sin máis. Entonces aí temos un problema, porque mentras que un bo grafiti, un bo mural embelece, unha pintada sin máis feita en calquera sitio, mesmo nos cristais dun ascensor urbano, como pode ser o de Triacastela en Compostela, acaban pintados. Eso non é grafismo, eso non é bo, eso non embelece, senón que ao contrario. Eso que fai é dar unha imaxe de abandono, ten uns custos, porque evidentemente eso hai que limpalo, é dicir, non é o que desexamos. Pero como lle poñemos solución? É dicir, os rapaces son mellor acaban pintando tamén porque aspiran a ser. En outros casos é simplemente porque non teñen unha conciencia do que é coidar o espazo urbano. Entonces aí hai que intervir, pero hai que intervir de que xeito intervimos? Vixiando, poñendo multas, obrigando a servicios á comunidade? É un xeito, pero non é o xeito. O xeito empeza moito antes. Temos que pensar que hoxe en día un rapaz de 18 anos naceu cando comenzaba Desordes Creativas no 2007. É dicir, se vivira en Ordes, creceu vendo o que eran os grafitis e os murais. Ese rapaz non vai aspirar a pintar a cidade, vai aspirar a facer algo grande, algo que conmova, algo que realmente chame a atención. Pois o que hai é que educar, pero coidado, a educación comeza na casa. E comeza cando teñen 4, 5, 6, 7, 8 anos. Ti, para enseñarlle a un fillo que non se tiran papéis ao chan, tens que empezar cando é moi pequeno, cando realmente nin ten unha conciencia do que lle estás dicindo. Cando é moi pequeno, darlle un caramelo e vai a tirar o papel ao chan, e lle dis, antes de que teña realmente conciencia, non, eso non se fai, hai que guardalo, hai que buscar unha papeleira. Se o faz cando teñen esa idade, 4, 5, 6, 7, 8 anos, o asumen, o levan asumindo, e cando son maiores é que xa non teñen nin a intención de tiralo porque nunca fixeron eso, realmente.
antes de ter conciencia xa non o facían porque non lle deixaban. Entonces é unha educación que hai que ter. E do mesmo xeito non se pode, é dicir, cando agora uns pais ven unha pintada, o que teñen que explicarlle ao fillo, que era o fillo que vai con eles, explicarlle, decir, mira, isto está mal, nunca o fagas, porque isto é sucio, isto está estropeando. E ao mellor enseñarlle o que está ben, decir, oye, mira, podes practicar na casa, podes practicar compramos un cabalete, podes pintar en papéis e tal, e ao mellor algún día pois fas un grafiti, se eso é o que che gusta, pero isto non é o interesante. Ese é un dos xeitos que temos que ter claros, é dicir, temos que educar na casa. A educación é na casa, non fora da casa. Eso por unha parte, pero despois por outra parte tamén temos que reivindicar esa cultura urbana. O problema da educación hoxe en día é que está moi centrada nas materias, pero claro, é que hai un montón de cousas alternativas que tamén son moi interesantes e deberíamos de falar delas. E deberíamos de dedicarlle un cachiño, por exemplo, a explicarlle aos rapaces en primaria como naceron todas estas culturas urbanas, como naceron estes murais, o que son, o que representan, quen os fai, como os fai, é dicir, que valoren eso e ademais ao mesmo tempo explicarlles o outro, é dicir, e isto non, é dicir, pintar nunha marquesina non é arte, é sencillamente lixo, non hai máis. Ou pegar un papel en calquera parte, pois tampouco é bo. Entonces, esa é a segunda parte. No colexio hai moitas cousas que ensinar, pero esa debería de ser unha delas. Debería de ser desde pequeno, debería de ser desde primaria, debería de ser repetido todos os anos. É dicir, isto non é. E despois desde os concellos, evidentemente concienciando, facendo campañas, explicando, sancionando, chegado o caso, pero tamén, ao mellor, deixando espazos. Unha época, alá pelos 90, 2000, nos que houve unha tendencia de, en algunhas vilas, empezar a deixar espazos específicos para que a xente, digamos que puxera o que quixera. Eran do concello e tiñas, bueno, pues un espazo ben nunha parede ou acotado para que, se querías, puderas ali pintar o que che dera a gana. Bueno, pois ao mellor temos que volver a eso. Ao mellor temos que volver a habilitar espazos onde os rapaces podan pintar o que lle dé a gana, que sexan conscientes de que aí o poden facer e que fora de aí non. Porque de verdade que en algunhas zonas das cidades as pintadas están volvendo a destrozar unha imaxe que mellorara moitísimo con certos grafitis e que melloraran moitísimo cos murais, pero que agora volven a ser simplemente pintadas, mal feitas, que falan de cousas que non lle interesan a ninguén e que son realmente un verdadeiro desastre para a cidade. Así que, xa sabedes, educar, se tedes pillos, sodes maiores, se sodes moi xóvenes, pois diferenciar entre o que é arte e o que é lixo.